Imos coa información deportiva. O Noia Portus Apostoli arrasou nas Pontes cun contundente 0-6, asegurando por sétimo ano consecutivo o seu pase ás semifinais da Copa Galicia. Un partido dominado de principio a fin e marcado tamén polo brillante debut de dous xogadores. Desde o inicio, o equipo rival, o Esteo, apostou polo porteiro xogador, disposto a poñer en dificultades ao vixente tetracampeón autonómico. Pero o Noia, moi serio en todas as fases do xogo, evitou calquera sorpresa. No minuto 6, Leocín abría o marcador cun disparo axustado dende fora. O segundo tanto non chegaría ata o minuto 15, obra de Nico Cuello, que aproveitou un erro en saída de balón para rubricar un debut soñado. Estoy muy contento por las ganas y la ilusión y ambición que nos tomamos el partido, los jugadores, y al final, pues bueno, pasamos de ronda, que era el objetivo, y muy contento, sobre todo por no solo los jugadores del primer equipo, sino también la gente del filial, que tanto Nico, Bryce y Kuman, que ya nos venía ayudando, muy contento por ellos también, darle la enhorabuena por el debut y en definitiva que estamos muy, muy felices de pasar la siguiente ronda. O Esteo aínda gozou de dúas ocasións claras para entrar de novo no partido, pero Schutt pareceu enorme baixo paus. E no tramo final da primeira metade, dous novos golpes, Koeman e Rubi, deixaban o choque prácticamente decidido antes do descanso. Na segunda parte, o Noia mantivo o control absoluto. Iván, que ocupou a portería tras o intermedio, apenas tivo traballo. Co encontro xa encarrilado, chegaron os goles de Ismael e Biel, que selaron o 0-6 definitivo e o pase á seguinte rolda. Creo que el partido lo tuvimos controlado y al meter, pues eso, el gol rápido, después el 0-2, creo que después no hubo mucho más, ¿no? Creo que ellos hicieron su partido que creían conveniente y nosotros, la verdad es que nos vino muy bien, ¿no? Para trabajar también la defensa del portero jugador, la defensa de presión arriba del 4 para 5 y en ese aspecto me voy también contento, ¿no? Creo que lo hicimos bastante bien. O rival nas semifinais será o grupo Fórmate Vilalba, que superou ao CD Burela nunha disputada quenda de penaltis. O Noia Portus Apostoli recibe este sábado 6 de decembro ás 4:30 da tarde ao Barça na xornada 13 da Primeira División de Fútbol Sala. Un duelo de altura para medir o gran momento dos noieses.